Pois xa é a 1:05 da tarde aquí en Jackson, no estado de Tennessee, nos Estados Unidos de América, 7 horas máis en Vigo, e xa vedes que teño posta a camisola en honra ao meu avó Luís, porque esta mercouma o meu avó Luís nos anos 90. Eu tive sempre a sorte de ter moito celtista na familia. Meu pai, como sabedes, se vedes o Barceleste, Antonio García Teijeiro, tamén o meu avó Luís, o meu avó Antonio, ambos os dous eran totalmente diferentes en personalidade e mesmo en ideoloxía, pero o Celta era algo que tiñan en común, algo que a miña familia me inculcou dende que eu tiña 4 ou 5 anos. Bueno, pois esta camisola xa me queda un pouco pequena, pero aínda podo poñela, e hoxe que o Celta está tan preto de Europa e que estamos aquí para celebrar o que algúns din que é posicións europeas virtuais, pero que semellan bastante claras para o Celta esta tempada. Despois da vitoria, Real Sociedad 0, Real Club Celta de Vigo 1, con gol de Alfon no minuto 44, o Celta suma 52 puntos, séptima posición. Que preto está Europa, que preto está esa volta do equipo celeste a xogar competicións europeas e a viaxar por Europa e adiante co seu fútbol, un fútbol ademais este ano cheo de canteiráns, cun adestrador canteirán tamén, por así dicilo. E bueno, enorme ledicia, grazas a todos e a todas por estar aí no chat. Se tedes comentarios, deixade comentarios, como vivistes o partido, como vos sentides. E hoxe, Fernando Rodríguez Estévez, por cuestións persoais, non poderá pasar polo programa, pero temos en Vigo, grazas á Universidade de Cambridge que nos la deixa durante unha horiña e cuarto. Susi Bugallo, que tal? Como vai todo? Hola, Antón. Hola a todos os celtistas que seguen o Barceleste. Bueno, aquí virtualmente no Estadio de Balaídos, preparándome xa para o próximo domingo. Non podo estar máis contenta despois do resultado de onte, que comentaremos agora con calma. Europa cada vez parece semella máis cerca. Queda saber, será Conference, será Europa League, pero bueno, parece que Europa vai ser. Dá esa sensación, e ademais que fermosa fotografía que tes aí detrás do Estadio de Balaídos, coas nubes, coa cor celeste, tanto na túa roupa como no ceo, e coa antiga grada de gol. En homenaxe a Jorge, que non está aquí hoxe, a súa grada aí de fondo. Sí, Jorge Luis Bueno, enviámoslle unha aperta dende aquí. Hoxe, por cuestións familiares, tampouco pode pasar. Di aí Jaime Soto, fermosa transmisión onte. Bueno, realmente non fixe unha retransmisión, o que fixen foi un comentario en directo do partido. Había uns 20-30 segundos de retraso, así que unha retransmisión tampouco tiña moito sentido. Pero bueno, rememorei aqueles tempos nos que, cando aínda vivía en Vigo, retransmitía algúns dos partidos, comentaba en Radio ECA, co meu amigo Xosé Otero, algúns dos partidos do Celta dende a cabina que estaba aí na grada de gol en Balaídos, e despois tamén algún partido de béisbol que comentei na radio universitaria en Nashville. E bueno, en Marín, porque bueno, normalmente está en Madrid, ten que voltar a Madrid ben axiña, pero bueno, polo de agora está en Marín. Martín González, benvido a Barceleste. Que tal, Antón? Que tal, Susi? Benvidos. Nada, bendito tolemia. A verdade é que seguindo a Claudio dende Souvenirs, recordo, cando estábamos na Copa de Campións, xa pensando que bueno, podía ter un futuro no clube, pero que segue sorprendendo o míster. Increíble, non hai teito de momento para o equipo. O que dicías ti, Antón, parece que clasificación toco madeira casi virtual. Non sabemos de que cor, se laranxa ou verde a competición, pero eu encantado aquí. Non co camiseta, pero co sobreiriño que me mercou o meu pai cando era cativo, que tamén me queda un pouquiño pequeno, pero ben ataviado, porque estas semanas que se ven, a verdade é que moitísima ilusión que saía tocando, despois das últimas tempadas. Pois sí, e con bufanda tamén. Eu tamén teño aquí unha bufanda da Copa do Rei xuño 2001, pero bueno, é a que tiña por aquí. Teño algunha outra, pero esta é a que saquei.
porque hoxe é un día no que hai que sacar o azul celeste. E tamén un día no que regresa ao programa alguén que levaba moito tempo sen pasar por aquí, mesmo no programa que fixemos esta mesma semana, o luns, hai uns días, alguén preguntaba por el, cuestións laborais, cuestións persoais, fixeron que non puidese pasar por aquí porque se lle complican as tardes e tal e igual, pero hoxe ten a oportunidade de pasar un bocadiño connosco. Mon Catalina, benvido ao Bar Celeste despois de varias semanas. Aquí estamos, moi boas tardes, encantado de regresar, como dicíamos antes, non? Con boas novas, porque mira que levamos anos facendo Bar Celeste, bueno, eu non lembro mellor etapa, non? En cuanto ao resultado deportivo, non só resultado deportivo, non? Proxecto, identidade, ambiente, optimismo en relación ao que se ven, non? Sobre todo ao que se no fútbol nunca sabes, pero a ilusión do proxecto que se está a montar aquí, non? Con rapaces da casa, con a identidade, cun estadio que dá gusto ir a cada partido, unha experiencia futbolística que cada 15 días é mellor. A verdade é que en Vigo, Antón, non sei se... Entendo que sí, porque hai algúns de vós, aínda que haxa moitísimos kilómetros de distancia, sodes moi conscientes do día a día do Celta, pero sí que é verdade que ser consciente ou palpar o ambiente, a ilusión, o día a día do celtismo en Vigo, o que se respira estes días non só en Vigo, diría no sur de Galicia, porque incluso é unha das vantaxes que pois que este proxecto está a dar para o Celta, é precisamente que o Celta se está a converter no equipo de Galicia, non? Por moitos motivos. Primeiro, porque o noso principal rival está a pasar un momento complicado, pero tamén polo acerto do proxecto, polo bo facer non só do equipo técnico, senón tamén, neste caso, hai que dicilo, do equipo directivo e do equipo de marketing e de comunicación, non? Penso que cada vez que penso non, isto o vexo cos meus mesmos ollos, que cada vez que collo o coche e vou a calquera vila das Rías Baixas, e que antes onde se vían camisetas do Real Madrid ou do Deportivo, e que agora é un clamor. O sea, o Celta ten unha presencia moitísimo máis alá da ría de Vigo. E isto é moi revelador e moi representativo, non? Entón, creo que estamos a pechar o círculo e a verdade é que imos pechar unha tempada que prácticamente xa podemos dar por histórica, porque imos entrar en Europa e imos entrar en Europa por todo alto, con rapaces de aquí, con un proxecto de aquí, con un adestrador, con unha proposta fermosísima, vindo dun ano e duns tempos realmente complicados e difíciles, e cun futuro por diante que é tremendamente esperanzador e tremendamente ilusionante, non? A min mesmo me dixeron, e non sei se é certo ou non, que viña a Balaído xente do norte de Portugal e non precisamente para ver o Madrid e o Barcelona. Así que, o que dis, penso que é importante, porque como institución esta tempada o Celta está a virlle moi ben para crecer inda máis, para aumentar a súa presenza, pois tanto en redes sociais, en internet, como realmente onde realmente importa, que é na vida real fora das redes sociais, e cada vez que vexo o estadio pois na televisión é algo realmente impresionante escoitar ese Oliveira dos 100 anos e ese unísono ao que cantan todos os seareiros e seareiras, pois claro, estando tan lonxe, pois non é que me dé envidia exactamente, pero sí que me gustaría poder estar aí nalgúns destes encontros e polo de agora non a ser posible. Tamén temos que entrou aquí, hai uns intres está agardando tamén desde Madrid. Marta Comesaña. Marta, benvida ao bar. Hola, que tal? Como estades? A la Celta. Pois sí, a la Celta por todo alto, Marta. Home. Sí, disculpade a miña demora, pero asuntos familiares fixeronme chegar tarde. Bueno, pero chegaches a tempo que o que importa para comentar o partido, pero sobre todo, porque eu penso que realmente o partido non ten tampouco tanto de comentar, non? Non, o partido é o de menos. O partido, exactamente o que pasou sobre o terreo de xogo, nalgún sentido,
é o de menos. O importante é os resultados, son os 3 puntos, é esa situación de estar tocando posicións europeas prácticamente cun pé xa a lo menos nunha das dúas competicións. Pero, bueno, xa que estamos aquí para falar da situación, do partido, etc., comecemos cun resumo breve do partido. Se tiveses que resumir o partido, que diríades sobre o que pasou no céspede do Real e Arena? Que por primeira vez defendimos ben todo o partido, ou case ben, non sei, a verdade é que penso que houbo dúas partes ben diferenciadas, non? A primeira estivo máis igualada, aínda que a Real tivo máis o balón, pero ao final as ocasións máis claras foron do Celta, non? A primeira de Borja, que foi clarísima, que se foi por pouco, do Pau, e despois o gol de Alfon, non? Tamén. E despois a segunda parte, unha segunda parte que a Real botou todo o que tiña para ver se polo menos empataba e non foi quen de facelo, porque é un problema que ten a Real todo este ano. Por iso está onde está, que non ten gol. Non? Iso sumado a que o Celta fixo un bastante bo traballo en defensa, aínda que onte outra vez penso que Guaita estivo un pouco inseguro. Despois o partido tan bo que fixo outro día, non? Onte estaba máis inseguro, ese balón que se lle escapa por baixo, que parecía que ia entrar e tal, pero bueno, en liñas xerais penso que fixemos o que tiñamos que facer, non? Fixemos un gol, despois eles se botaron para atrás, intentábamos buscar contras, non saíron case nunca, pero bueno, aguantamos ben atrás, se sacaron os 3 puntos, que era o fundamental, porque con un pouco de sorte, pois de repente, bueno, igual mañá, non? Mañá se certifica a Europa. Non sei se UEFA, Europa League ou Conference, pero sí certificamos que estaremos en Europa o ano que ven. Aunque, bueno, imagino que se non é mañá será o domingo, non sei, pero vamos, que sería unha carambola moi extraña agora non estar. O sea, teríamos que perdelo todo e que o resto gañara todo e tal, e por iso penso que despois de 8 anos estamos de volta, non? Claro, supoño, ademais que a pregunta, Mon, Susi, Martín, non é tanto como resumimos ou analizamos o partido, senón que faledes un pouco de como viviste o partido. Porque iso penso que é mesmo máis interesante co que ocorreu sobre o verde, non? Eu creo que moito nerviosismo en xeral entre a afición polo que podería querer dicir esta vitoria, a verdade. Comentábamos antes da emisión que eu estaba coa miña curmá, e feito ela estaba nerviosísima, mesmo ao final, onde se vía que era o que dicía Marta, que o Oyarzabal non está fino, Zubimendi tampouco, carecen dun 9 goleador esta tempada, notábase que eu creo que, aínda que seguira o partido 15-20 minutos, non serían quenes de marcar, pero que pola propia situación ti vas a estar nervioso, sabes? Eu, ao comezo do partido, dicía, bueno, eu creo que pola pura inercia que leva cada un dos equipos, que vamos levar os 3 puntos a saca, pero vamos, que co fallo de Borja, creo que estábamos todos a nosa cabeza, porque non houve outra oportunidade como esa ao longo do partido, e de feito, por xogo, é verdade, merecía a Real máis, seguro, creo que non pode haber quen non estea de acordo, pero ao final o momento de forma de cada un é o que comenzamos a defender ben a área propia, estilo español ou Xetafe, por poñer un símil, e notase que xa dominamos máis rexistros, que ao mellor na tempada de Coudet ou de Carballal íamos con un plan A, pero que Claudio, mesmo ele está tendo unha evolución como adestrador, de comezos de tempada ata agora, jova, non foi xogo bonito, pero eu estou moi ledo de iso, de poder gañar xogando outro fútbol, vamos. Es que ás veces se precisa tamén saber xogar outras cousas, porque o partido o require, non? Entón, se había que aguantar, se aguantou, non vai ser un partido que pase a historia por ben que xogou o Celta, non. Pero ao final pasará a historia polo resultado, polo que supuxo para nós, non? Entón... A mí o que me sorprendeu do partido realmente foi que o Celta realmente tivo na primeira metade as dúas ocasións máis claras,
fallou unha, meteu a outra, e ademais nun momento psicolóxico, minuto 44, etc., e foi ao descanso cunha victoria parcial, non? 0-1, que finalmente sería o resultado final, pero despois na segunda metade Mon, Susi, o Celta prácticamente non tocou balón. Non, é certo. Eu penso que foi moi psicolóxico esa vantaxe que tivemos case ao final da primeira metade. E bueno, na segunda tiramos de oficio e dese novo rexistro que non tiñamos, como dicía Martín, e que viñamos tamén pedindo a Claudio que soubera tamén adaptarse a partidos nos que non era posible dominar o xogo nin desenvolver o estilo de xogo que o Celta está acostumado e no que se sinte cómodo. Na segunda metade a Real foi un monólogo totalmente de posesión da Real. Eu estaba agardando o gol do empate, non sufrí moitísimo. Así como dicía no último VAR celeste que eu estaba tranquilísima, que pasara o que pasara, non, na segunda metade estiven pedindo a hora ao árbitro dende o minuto 55, polo menos. Foi sufrimento, pero bueno, hai que saber sufrir tamén. Ata agora manter a portería a cero era algo impensable. Hai non tanto tempo, principio de tempada, un equipo como a nós que encaixa moitísimos goles, e toda unha proeza ser quen contra un equipo como a Real, que o que lle faltou foi gol, porque a posesión foi toda deles. Mon, como viches ti? Sí, fixadevos, a min o que me chamou a atención e me fixo, pensar en o que sucedía noutros anos e que reflicte un pouco a impresionante evolución que tivo o Celta de Giraldez nos últimos meses, dende que chegou en xeral, foi o feito de catarme do inmenso respecto co que saiu a Real Sociedade onte a xogar contra nós. A Real Sociedade saiu de equipo que non se sinte favorito no partido contra o Celta. Isto non é pouco, Isto non é pouco, porque ás veces caemos no erro de infravalorar os rivais, pero esta Real Sociedade, que o ano pasado pasou por riba de nós dun xeito cunha superioridade absoluta, tanto na Copa do Rei como na Liga, lembradevos aquel mes de xaneiro, que mesmo penso que foi a única ilusión que tivemos con Benítez, que eran eses cuartos de final da Copa do Rei, e non tivemos nin media opción, pero nin de facerlles cóxegas, nin en Balaídos, nin, por suposto, alá no Real Arena no outro partido de Liga, non? En os dous partidos de Balaídos, o de Liga e o de Copa, e o partido de Liga alá en Donosti, non? E só pasou un ano disto. Só pasou un ano e uns meses. E despois dun ano e uns meses, ter a sensación de que o Celta sae a Donosti, a Real Arena, como favorito, sentíndose favorito, e a Real Sociedade sentíndose cativa diante do Celta. Unha Real Sociedade, ollo, que esta tempada en horas baixas foi semifinalista de Copa do Rei, que foi eliminada polo Real Madrid, como elimina o Madrid aos rivais, ás veces, xa sabemos que temos experiencia, e que chegou aos cuartos de final da Europa League sendo eliminada contra o Manchester United dun xeito tamén tremendamente discutible. Polo tanto, un equipazo a Real Sociedade. É un equipazo, en horas baixas, pero un equipazo. E nós chegamos ali como un equipo favorito, cuns rapaces de Mos, de Pollo, de Nigrán, de Redondela. É que a min ponse os pelos de punta, de verdade que o digo, porque a evolución deste Celta de Giraldez é realmente pon os pelos de punta, é realmente para sentir un orgullo extraordinario, non? Que creo que non ten precedentes, ao menos nos meus 42 anos de vida e nos 30 anos de lembranzas e de recordos que teño como abonado do Celta, non? Entón, pensando un pouco en xeral este partido, creo, insisto, que estivo caracterizado polo inmensísimo respecto que a Real Sociedade mostrou polo Celta no primeiro tempo, e logo na segunda parte, cunha Real Sociedade que non tiña moito que perder, por este 0-1, tirouse para diante e realmente froito da súa calidade, do seu bo facer, fixo que tiveramos que recular e apretar os dentes e sacar o partido dun xeito, pois bueno, que non é o habitual, non? Pero quédome con iso, quédome con que o Celta é un equipo xa moi respectado, que é un equipo que gañouse o dereito de ir a todos os campos a competir
e sobre todo na mentalidade dos equipos rivais, saber que vai ser un día duro, que van a correr detrás da pelota, que hai un equipo cunhas ideas claras, cun proxecto, con calidade, con capacidade para xogar o balón, que ten variantes, que pode xogar o espacio, que ten un dianteiro para recibir, que ten un dianteiro para cortar o espacio. Quero dicir que é un proxecto realmente esperanzador, e repito, onte dos 15 xogadores que estiveron no campo entre titulares e cambios e trocos, houbo 10 xogadores galegos ou da canteira. Nada menos, nada menos. Para que diga o señor Benítez que bueno, que había moita diferencia entre primeira ref e primeira división. Que íamos moi justitos. Exacto. Con él sí que íamos justitos, sí, efectivamente. Sí. Sí, No, porque realmente... agora estamos facendo o que el dixo. Sí, planeado por Benítez. Todo segundo plan de Benítez. Sí. Exacto, plan B de Benítez que non contou a ninguén, non? Que está facendo Celta agora. Pero para falar de Claudio Giraldez, porque é realmente un dos grandes protagonistas desta tempada do Celta, para min tan inagardada, sempre o digo, porque Sí. eu agardaba que o Celta se salvase, que seguise un ano máis en primeira, pero este premio de posibles competicións europeas tan preto xa é algo que eu non agardaba, pero claro, Claudio Giraldez é un dos grandes protagonistas de todo isto, entre outros, non o único, pero un dos grandes, un dos máis importantes, e o propio Manol xa dixo, a quen ficharías do Celta? Ficharía a Claudio Giraldez. Para vos, agora que estamos xa a 6 puntos do final da tempada, 2 partidos simplemente para decidir en que posto estará o Celta e que competición xogará ou deixará de xogar. Cales son para vos algunhas das chaves do éxito do entrenador de Porriño? Porque para min penso que é importante falar disto dun xeito concreto, porque supoño que hai, dependendo de como se vexa, diferentes razóns que poden explicar o éxito dun adestrador co primeiro equipo que a tempada pasada, comenzando a tempada pasada, non tiña nin idea de que ia ter a oportunidade de sentarse no banquiño do Celta. Cales son as chaves ou algunha das chaves deste éxito de Claudio Giraldez? Eu creo que, bueno, utilizando o partido de onte como exemplo, a xestión de grupo é fundamental. E que supónse que tes a liña a zaga en cuadro, supónse, porque despois ven Claudio e di, ven Joel que va a ser titular, non onte, pero bueno, así en xeral. Javi, que non ia nin a xogar esta tempada, veña, a xogar como a se levase 5 anos en primeira. O mesmo Joel, coa súa actitude, parece que sexa un veterano curtido en 1000 batallas. Carlos, que viña moi tocado do fallo que tivo, creo, contra o Español, fai alrededor dun mes. Pa min o MVP, ou con Borja, dos MVP da xornada de onte. E que é increíble como mesmo xogadores como a Cervi ou Ristic, que digamos son residuais, ao final o dan todo, cada vez que están no céspede. Notase que hai moitísima compenetración nese vestiario, que teñen moi bo ambiente, que Claudio é un tipo moi listo, que ao final todos aportan o seu graniño de arena, e creo que ao final é o factor definitivo. É verdade que tácticamente moi bo Claudio, tamén que sinte esa conexión non co clube, ao ser formado el nas categorías inferiores como adestrador, refírome, pero que ao final as rotacións e a importancia que lle dá a cada xogador da plantilla e o amor que lles transmite é o factor diferencial, sen dúbida. Sí, que Perdón, Susi. Non, perdoa. Dicía que eu coincido con Martín en que a xestión de grupo pareceme magnífica, pero é que aparte ese triunfo dos canteiráns é un triunfo de Xiraldez tamén, porque o coñecemento extremo que el ten da canteira por ter sido adestrador do filial é algo que probablemente ningún outro adestrador que tiveramos no primeiro equipo tería, que é unha vantaxe para él. Levamos toda a tempada falando desas rotacións as que facía referencia a Martín
do difícil que é adiviñar o 11 de Xiraldez, que cada xornada é diferente, e viñamos criticando eu tamén esas rotacións continuas, e ao final parece que o tempo acaba por darlle a razón, porque por ese mesmo motivo, porque parece que consegue ter a 22, 24 xogadores enchufados en todos os partidos, xogue quen xogue, e coa sensación de que todos sentense parte do grupo e ninguén sentese relegado a un segundo plano, incluso neses casos de xogadores que non disfrutan de demasiados minutos. E iso é un triunfo único e exclusivo do adestrador. Grande Claudio. Sí, non sei que pensades vos. Non, opino o mesmo. Ao final, que contrates ou que chegue o primeiro equipo unha persoa que leva entrenando non só o Fortuna, senón as categorías inferiores ao Fortuna dentro do juvenil, me parece, non, que estaba, fai Cadetes. que o cadetes, fai que coñeza os xogadores, a ver, os xogadores, desde que eran uns nenos. Igual que 12, 13 anos, a Hugo, a Carlos, a outro Hugo. Entón, Sí. claro, esa aí é unha vantaxa, non? Que é unha vantaxe que el ten gañado, que coñece os xogadores o dedillo, e sabe o que necesitan, sabe o que ten que dicir para motivalos, etc. Despois, xestión de grupo, sen dúbida, porque ao final é verdade, criticábamos moito que rotaba demasiado, pero é o que dicía Susi, ao final os puntos que a temporada Están aí. vanlle dar a razón. Entón, penso que ao final, polo menos neste ano, non sei se vai acontecer igual nos seguintes, é un xeito de telos a todos enchufados. É así, porque Antonio, por exemplo, sempre dicía que non, que ele pensaba que non, que eso non é así, que tal, que non pode rotar tanto e tal. Pero ao final, saia quen saia, o vai a dar todo. É que o compromiso de todos os que xogan con el é incuestionable. Da igual que saian un tempo entero, 90 minutos ou 10. Van dar todo, non? Entón, penso que iso tamén axudou moito. E por último, é fundamental a leitura que fai dos partidos. Os lee moi ben. Sobre todo, sabe os trocos que ten que facer. Case sempre acerta cos trocos, e iso tamén é moi importante, porque ti podes plantexar un partido e despois que te sai o tiro por la culata, non? É ter que cambiar. E el non ten problema en mudar as cousas se ve que non están saindo. Se ten que facer 3 trocos no descanso, os vai facer. Por exemplo, o Benítez chegaba ao minuto 75 non tiña feito ningún, non? Entón, é un pouco un cúmulo de varias circunstancias. Penso que unha persoa moi intelixente tamén, bueno, tamén todo iso axuda, non? Pois a temporada que está facendo como entrenador. Mon chegou, ademais, Claudio Giraldez ao remate da tempada pasada máis por necesidade que por verdadeiro proxecto, pero agora tense a oportunidade de realmente crear e facer un proxecto ao seu redor. Sí, paradóxicamente debemos ya a Benítez o feito de que estea Giraldez aquí. Manda noticias. El fútbol é así, ¿no? Que dicía outro. Se Benítez pola súa incompetencia no banquiño do Celta, tivésemos máis sorte tamén coas arbitraxes, con cuestións do ano pasado que non convén sacar agora, non? Pero probablemente Giraldez estaría sendo hoxendía adestrador do Levante, non? Porque tiña un acordo verbal ou algo máis que verbal co equipo de Felipe Miñambres, non? Da dirección técnica de Felipe Miñambres, pero o fútbol é así, non? Eu creo, a ver, evidentemente coincido co que dicides, non? Para ver un cambio tan radical nun equipo en tan pouco tempo, isto ten que deberse a unha suma de diferentes factores nos que o Celta subiu 5 ou 6 escalóns, non? Nesa comparativa, non? Nesa comparación. Perdón, ellos están gritando gol do Alavés como todos aquí. Sí, estou a ver. Gol de penalti do Alavés. Teñen razón. Tes os rapaces aí a tope, sí, señor.
Sí, señor. Pues sí, Moi ben aleccionados, sí, señor. Minuto 79, ademais. Cando dicimos que o Celta de Giraldez fai canteira é por cousas como Desculpa, estas, Mon, ¿no? desculpa. Exacto, mira, a canteira sexa por de latina a casa. Exacto, que sexa por cuestións como estas. O que dicía que realmente o éxito en tan pouco tempo tense que explicar non por un factor nin dous, non? Indiscutiblemente ten que estar explicado por unha suma de cuestións non nos que creceramos un pouquiño, senón que deramos un cambio radical e así é, non? Xa nas propias roldas de prensa de Giraldez, nos propios comparecencias postpartido e prepartido, notas que o estudio do rival é total e absoluto. E que hai plans para unha cousa e para outra, con saída de 3, con saída de 4, se o rival aprieta, se os laterais están abertos, se os laterais van cara ao centro e nos aprietan os pivotes, se veñen a por nós a saída da pelota. Quero dicir, o Celta ten uns automatismos que os que xa seguíamos o Celta Fortuna de Giraldez, penso que o éxito está en repetir os automatismos que tiña o Celta cadete, que eu non o seguía, pero que me din, o Celta xuvenil, un Celta que foi subcampión de Copa, da Copa de Campións, subcampión, con este equipo, con moitos dos xogadores que están agora no primeiro equipo. Replicar iso no Celta Fortuna, que foi unha maravilla, o Celta Fortuna de Giraldez, replicalo ao máximo nivel. Iso é o verdadeiro logro de Giraldez, non? Co seu mesmo equipo técnico, coa súa mesma psicóloga, co seu mesmo segundo adestrador e cos mesmos rapaces. Porque que se xa é un éxito nun equipo de élite facer debutar a un canteirán por ano, e que aquí todos os meses hai algún novo na convocatoria, o último Miguel Román, e que é algo que non ten precedentes no fútbol español, esta explosión de canteiráns a tan bo nivel no primeiro equipo, porque realmente é que eu diría que os xogadores que desentonan a efectos de rendemento no Celta son os que son de fora. É que precisamente os que mellor están a render son os xogadores da canteira, porque Joel Lago parece que leva 250 partidos en primeira división. Sí, Ten no seu bolsillo a Lewandowski, a Take Kubo, a Mbappé. A cantos xogadores meteu no bolsillo nas últimas semanas? E ademais con personalidade, mandándolles levantar, dicindo que non traten de enganar o árbitro. É un rapaz que hai nada estaba xogando en campos como la Cesarre ou outros campos de primeira federación, non? Pero como Joel Lago, Javi Rodríguez, que é un xogador espectacular, unha cousa de tolos, o de Javi Rodríguez. Xogadores como Sergio Carreira, que eran suplentes en Miranda de Ebro, ou en Elche, un lateral que agora estamos todos esperando que renove porque ten moitísimas noivas. Fer López, que apunta altísimo. Pablo Durán ou Alfon, que entre os dous este ano levan 10 goles, entre os dous en primeira división. E como eles, pois Damián, Hugo Álvarez, que xa está consolidadísimo, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, é unha cousa que, dende logo, se isto sucedera en algún dos restos dos outros clubes de España, eu morrería coa envexa, e que Antón, se lembras, o espello no que sempre quixemos reflectirnos era esa Real Sociedade de Imanol. Sí. Lembras? Sí, esa Real Sociedade de Imanol de proxecto de casa, de adestrador de casa. Pois mira, aquí o temos. Aquí o temos mellorado en Europa, cunha masa social no que hai porrazos por apuntarse como na lista de espera de abonados, e a pena, a mágoa é que a grada de gol non se poida facer nun mes, porque realmente as ganas que temos todos de que chegue o partido domingo é que non te podes nin imaginar. Non te podes nin imaginar. Mon, vantes recampear as gradas porque xa quedan pequenas con tanto cativo uníndose ao Celta, a verdade. Sí. Celebrando os goles do Alavés. Iso é o que eu sempre pedía, potenciar esa relación co socio, coa socia, porque evidentemente é algo que non se estaba a facer con directivas anteriores. Este é un momento importante, unha ocasión de ouro para poder facer iso. Ademais, fálase, hai quen comeza a falar xa da posibilidade de que nun futuro Giraldez marche do Celta, etcétera, pero a min dame a sensación de que Giraldez está no ecosistema perfecto estando no Celta para él. Dubido moito que en equipos, por exemplo, non sei, da Bundesliga, mesmo
da Premier League ou outros equipos en España tivese a posibilidade de facer as cousas que está a facer co Celta e agardo que lle dean máis tempo e que lle dean máis confianza aí. Totalmente. A ver, o certo é que a día de hoxe precisanse mutuamente. O Celta precisa a Giraldez, evidentemente, e Giraldez agora mesmo, neste momento, penso que tamén, penso que el ten que, na súa idea, primeiro porque é un gran celtista, e segundo porque creo que el quere botar raíces, consolidarse e ver do que pode ser capaz neste proxecto que iniciou el, porque é un equipo, un plantel de autor completamente. O Celta entregou o seu proxecto a Giraldez e Giraldez construiu dende os cimentos o proxecto. Entón, el, imagino que nos seus primeiros anos en Primeira División quererá saber que pode facer co equipo da súa vida, non? Porque ademais é que a nivel económico, fixade vos, a nivel económico, é que calquera empresa que pon nas mans de Giraldez este proxecto é que o superávit absoluto. Fixade vos que hai uns meses dicíamos que claro que traspasar a Ubicas por 12 millóns de euros e non ter sucesor. Eu o primeiro, póñome unha lista de primeiro. Dicía que era pois neglixente, contraproducente, que claro, que quedábamos en dianteiros, pois está absolutamente trabucado, porque infravalorei a capacidade que ten Giraldez de sacar da chisteira o enésimo truco, non? Entón, claro, isto a nivel económico ubicas 12 ou 13 millóns de euros. Foise Larsen 30 millóns de euros. Quen se lembra de Larsen? Un bo xogador, pero realmente non estamos a pasar a trancos porque Larsen non estea. Gabri Veiga, 40 millóns de euros, non pasa nada. Sae Fer López. Que máis xogadores se foron ano pasado? É que a ficha de Bamba non pasou nada porque se fora Bamba. Quero dicir, porque saen xogadores un detrás de outro e rapaces agora no ve como Ángel Arcos, como Óscar Marcos, que están xa preparados e claro, imaginadevos os rapaces do Fortuna. E os rapaces do Fortuna, vendo que as portas do primeiro equipo da Primeira División están abertas de par en par e que saen abalaídos comerse os rivais. Pero é que isto se nota. Pensade que o Celta Fortuna este ano é un equipo completamente novo, que son prácticamente os juvenis do ano anterior. Está lexando todavía por entrar en playoff. Pero isto é porque a motivación, as ganas de comerse o céspede é total, porque ves que se destacas un pouco, podes ter a oportunidade de xogar diante dos mellores xogadores do mundo na principal liga de Europa. Entón, quero dicir que hai unha parece que hai que todos os planetas están a mirar para nós neste momento, non? E a verdade é que temos que ser intelixentes, creo que tocará falar disto en verán, pero creo que temos que ser o suficientemente audaces como para construir en riba disto, edificar en riba disto, que non se nos vayan estes xogadores a outros equipos, primeiro porque creo que, ao igual que distí Antón, o que dicíades vos, no sentido de que Giraldez precisa o Celta, creo que moitos dos xogadores están a rendir cun nivel determinado grazas ao ecosistema que hai ao redor do equipo, non? Eu creo principalmente, non por poñer un exemplo, creo que Alfon, o Galla me equivoque, porque o Galla triunfe, porque é un dos nosos, pero creo que Alfon vai botar de menos o Celta. Creo que a sombra do Celta vai ser moi alongada para moitos xogadores, porque o ecosistema que tivo Alfon para poder medrar, non creo que teñan nin a paciencia nin os medios en Sevilla para poder é que se vai o Sevilla no peor momento da historia do Sevilla, diría eu, porque ten un follón montado. Por lo menos non vai baixar, non ten pinta coa vitoria do outro día, pero tela que teñen montada. No, pero a situación social que non é cómoda. coa directiva e cos xogadores e con todo é terrible. É terrible. É que, bueno, o que decías ti... Ai, sí, perdón. Non, dalle, Martín. Que respecto ao superávit que dis, é que ten en conta que o pufo que deixou o despido de Benítez, coa clasificación europea e a pasta que nos dan por quedares, imagina, sétimo, xa pode estar casi cuberto. Conte para o ano que ven ou para este, non sei moi ben como batemos. A ver, o pufo de Benítez, entendo que xa onde vai que ten que estar pagado xa. Bueno, os estamos cantas vendas van a plazos. Porque vamos. Non sei se está pagado ou non. A ficha de Bamba. Que foron 25 millóns, Pero que traspasamos a Duicas, non temos a ficha de Bamba, estamos plagados no primeiro equipo agora de fichas de xuvenís, pero canto cobraba Benítez? Que vai, a ver que imos ter que vender a sede. Dicían que como se chama, que a indemnización foi de 25 millóns, non? Sí, dicían que para ter o límite salarial había que vender por uns 34 millóns ou algo así, ou ter ingresos, pero bueno, o tema é que estamos mellor económicamente do que parecería. No, claro, sí, agora se quedamos séptimos, sen dúbida, claro. Bueno, o propio Giraldez
hai que lembrar que Giraldez é máis novo que Aspas. Eu creo que vai quedar uns aniños aquí como a mínimo. Non sei se tantos como a Imanol ou o Cholo, pero é que é bo tanto para él como para o propio Celta. É unha simbiosis, como alguén dicía polo chat. Claro, tamén unha cuestión de paciencia, non? Porque quero dicir que se as cousas van ben, pois sempre é máis sinxelo falar. Haberá paciencia se nun Claro, o futuro as problema é cousas non cando veñan vayan maladas. tan ben. Claro, o que dicíamos das Celtas, non? Apoiamos as Iso é Celtas, chave. cando as Celtas non gañen e non ascendan, hai que apoialas tamén, non? Exacto. Non, é importante a xestión que se faga estamos a falar de canteiráns, a xestión que se faga desas fichas e dos contratos que terán eses rapaces que xoguen no primeiro equipo, porque eu entendo que se están a render, se están a xogar no primeiro equipo, que irán cobrar como un xogador de primeira, e non como un xogador do Celta Fortuna. Juvenil, obviamente. Espero que, exacto, espero que as condicións de Giraldez tamén sexan as que merece un adestrador que está a render da maneira que está rendendo. Falábamos antes dese espello que era a Real, no que nos mirábamos por como xestionaban a canteira, e parece que coincide ese peche de ciclo coa marcha de Imanol da Real co inicio do ciclo Giraldez no Celta, que dúas situacións máis opostas neste caso. E quen non lo ia dicir hai un ano, que tremendo, como cambia todo. É tremendísimo. É que vamos, nos din fai un ano que estaríamos aquí falando disto. Sí, por eso eu dicía que para mí algo é unha cousa totalmente inagardada e probablemente vos lembrades que as miñas críticas a directiva aquí no Bar Celeste, dende que comezamos no 2017 prácticamente, teñen sido que eses cartos, ese aspecto económico non ía da man do aspecto deportivo, que moito dese diñeiro non revertía no que se vía no céspede, non? Entón, eu pregunto vos, que con este Celta de Giraldez, que ten a oportunidade de realmente convertirse nun proxecto de presente e futuro, dun presente que vai a cara ao futuro, non? E que ten a oportunidade de que realmente sexa un proxecto arredor dunha filosofía xa non de xogo ou de adestrador, senón de clube, non? Ademais, con este moi probable premio de Europa, somos galegos e non vendemos a pel do oso antes de cazalo, non? Somos galegos e do Celta. Claro, galegos e do Celta. Dindos de Missouri aquí en nos Estados Unidos que hai que ensinarlle as cousas para que as crean. Bueno, penso que en Galicia un pouco así tamén, e no celtismo tamén, pero podemos dicir que é moi probable que o Celta vai a clasificarse para Europa. Que lle pedides a directiva nesta conxuntura na que estamos agora no mes de maio de 2025, porque, bueno, tanto se ven o Bar Celeste como a Senón, pois penso que é un tema interesante de conversación. Eu pediríalle, sobre todo, coherencia, continuidade, en non intentar cometer os erros que se cometeron no pasado, como esa fichaxe de Benítez, que ainda que ilusionaba polo que significaba Benítez, por ser un adestrador con moitos títulos, por non pensar que gastar unha cantidade inxente de diñeiro vai resultar en resultados positivos necesariamente. Entón, seguir crendo no proxecto que se está a construir e como dicía, non sei se era Mon, Martín ou algún de vos, construir en riba do que se está a facer dos cimentos que estamos a poñer esta tempada. O que pediría, sobre todo, paciencia e continuidade. E que escoiten o que lle pide o adestrador, porque esa é outra, imagino, non, que Giraldez está facendo un traballo inmenso cos canteiráns, e a meirande parte dos xogadores son de Fortuna, son das categorías inferiores, etc. Pero imagino que Giraldez chegará o día 26 de maio e se reunirá con Garcés ou con Marian, non sei, ou con os dous, e lles dirá, moi ben, pero que estes 4 non se vayan e me teis que traer este perfil. E que a partir de aí se traballe e se poidan, non digo todos, pero polo menos a maioría do que el poida precisar, ou que el crea que precisa, non? Para
para completar o equipo. O sea, ao final, o que imos ou o que queremos é ser ou ter de modelo a Real Sociedade é o que fai, non? Ten a meirande parte dos seus xogadores son de Zubieta e despois completa según o ano e tal, con 3 ou 4 que vexan que son postos que non están ben cubertos ou o que sexa. E que despois tamén hai que ter en conta unha cousa. Agora estamos moi contentos porque os chavales que están saindo son dunha calidade buenísima e parece que os que ven atrás tamén. Pero é o que me falaba un amigo meu que de Donosti socio da Real outro día. Cando se ten este tipo de proxectos hai que ter claro tamén que pode vir unha xeración non tan boa. E que entón aí pode que veñan maldadas e teñas que fichar máis ou simplemente asumir que igual durante uns 2 anos ou o que for non vas chegar á competición europea ou vas a estar sufrindo máis que o que lle aconteceu este ano a Real, non? Que a Real levaba 5 anos seguidos indo a Europa, incluindo a Champions, fai 2 anos, non? E facendo un papel boísimo tamén na Copa do Rei, que gañou a Copa do Rei no ano 2020, non? E agora, de repente, cando se viu sin nada, é que a xente comeza a cuestionar o equipo e o adestrador. Porque é o que falábamos outro día, que o fútbol é moi cortoplacista e a xente ten moi mala memoria. Entón, agora estamos todos moi contentos. O problema vai ser o día... Sin duda. Que as cousas igual non vayan tan ben, entón a ver se ten paciencia ou non. Claro, pero isto é totalmente, vamos, firmo debaixo do que dice, iso é clave para o proxecto dos vindeiros anos, non? Pero que para isto temos que ter un cambio de mentalidade todos, como afección, como clube, e a directiva e o corpo técnico xa o ten de serie, pero todo o mundo, non? Porque efectivamente ti podes ter unha xeración que non saian pois xogadores tan exitosos, non? E tan bons técnicamente e que eran os xuvenís que foron subcampións da Copa de Campións, non? Pero que as fichases tampouco te garanten que o xogador sexa bo, quero dicir. Non, claro, non. Quero dicir, o que temos é que primeiro de todo valorar o noso, é dicir, ter claro que nós temos condicións en Afouteza, en Mos, tan importantes, tan válidas e tan boas como a mellor das canteiras de España. Iso é o primeiro. O que non podemos é cometer o erro que cometemos hai só un ano e pico, ir a buscar a canteira do Madrid a un tal doutor por 6 millóns de euros, o que tiñamos na casa, que agora temos unha canteira, final en Vitoria, por certo, a la vez un Valencia 0. Pues sí, estaba a seguilo, un 0 gol de Joan Jordan. Iso é. Ir a buscar ao filial do Real Madrid un tipo que era un problema realmente a nivel de calidade, porque era un desastre, investir 6 millóns de euros, creo que custou, polo 50% dos seus dereitos, e aínda por riba, que funcione de tapón dun Damián, dun Miguel Román, dun Fran Beltrán, dun Hugo Sotelo, do que pode vir por detrás. Ese erro hai que desterralo. A palabra doutor ten que estar en riba de todas as mesas das direccións deportivas de aquí aos próximos 50 anos na sede. Isto non pode suceder. E para iso hai que valorar o noso. Temos que poñer en riba da mesa o noso. Ser conscientes de que os xogadores que están en Afouteza, para empezar, ata que se demostre o contrario, son tan bons como os da cantera do Real Madrid ou Barcelona. E logo, cando se lles dé a oportunidade e realmente esteamos seguros de que non están a dar o nivel que deberían dar en primeira división, entón sí, buscar firmar garantías. Pero os daqui son tan bons, en principio, como os mellores que poida haber por aí. A partir de aí construir. Creo que isto exixe un cambio de mentalidade que creo que nós como afición xa temos, creo, a meirande parte de nós, e que creo que Claudio Giraldez vai ser capaz de construir dentro das paredes de Casa Celta. E que a canteira, aparte, garante iso, garante esa identidade no campo, claro, ese saber que a quen traias do Celta Fortuna vai xogar o mesmo o que xogan os do primeiro equipo. E iso axuda a comunión coa afección, que ao final claramente a afección é o que estaba pedindo. Que é o que quere a afección, que os chavales saian do Fortuna, non? É o que se supón que está facendo a directiva, que queren facer un organigrama no que os rapaces vayan subindo escalóns e que non hai esa tanta diferencia a hora de xogar, xa sesa tácticamente, que se buscamos perfis fora, pois teñen que ser perfis, obviamente, que non teñamos na Madroa.
non podemos, como Dimón, ir a buscar xente que non eleva o nivel. E que eso é meterse tiros no pé. A base ten que ser a Madroa, está claro. Eu creo que a xente vai se dando conta, vas vendo rapaces con camisetas de Joel Lagos, a Charlie, Javi, un montón na rúa de Vigo, jova, eu creo que de cara ao mercado, o que dicía, creo que Marta, coherencia sobre todo. Coherencia por enriba de todo e fichar onde esté claro que hai que fichar, hai que fichar porque a min o feito de xogar 3 competicións cun adestrador como a Claudio non me preocupa tanto como podría ser cun Coudet que ten os seus 11 de confianza e ao mellor sofres en liga, incluso podes chegar a baixar. Pero, por exemplo, na posición de porteiro sí que creo que habería que traer algo sí ou sí, reemplazo de Alphonse en marcha, un carrileiro esquerdo por Ristich e Cervi, que dou por feito que non continuarán, pero máis aló diso, facer caso a Giraldez, que é o que máis sabe, basicamente. Claro, exacto, facer caso que lles diga. Volta Rick Pepinillo o chat despois dunha semana se di afianzarse en Europa debería ser o obxectivo da directiva, crecer, o contrario que fixeron despois de Berizzo. Estou de acordo, pero penso que é máis afianzarse en primeira con opcións nalgúns casos de chegar a Europa. Penso que ese tería que ser o obxectivo do Celta. Non sufrir todos os anos para manter a categoría. E despois tamén di... E a partir de aí o que for. O que sexa, non? Efectivamente. E despois tamén di Rick Pepinillo, o fútbol non ten memoria, o futuro de Claudio estará ligado aos resultados, se pode manter o plantel será un plus, pero para manter ese plantel un dos problemas serán os cedidos. Tamén di Rick que volvan, xa que non todos se poderán colocar na MLS. Ese é un problema serio realmente, non vos parece? Penso que é algo do que se está a falar xa agora, porque os cedidos van voltar. A pregunta é se algúns deses cedidos poderían ser recuperables no contexto deste Celta de Claudio Giraldez. Eu penso que sí, que seguramente Claudio poderá facer alguna cousa con él. Eu confío moitísimo en Claudio. Eu tamén. Nese sentido, que diga Claudio, ben estará. Eu creo que querer a Javi Rueda, que está aí como un foguete en segunda, pero que aparte de ele, que non sei se ni sequera Claudio os querería en plantilla, por exemplo, os Unai, Carles, que se saíron cando estaba Claudio como adestrador, que podería elevar o nivel deses xogadores, como está facendo con toda a plantilla actual, seguro, pero eu creo que van a intentar darlle saída a gran maioría, a verdade. Por exemplo, despois está o caso de Aidú, que tivo unha lesión super grave, era un pilar na defensa, pero que, bueno, a ver, tampouco é o contexto ideal para brillar neste Pucela, que é o peor equipo do século, basicamente, pero parece que non está dando nivel prelesión. Vamos ter semanas, como a sempre, de mercado, este chega, este vaise ir, rumores de asentes, intereses, e que depende do mercado, de Claudio, moitísimos factores, vamos. O verán vai ser divertido, porque... A verdade, a min Claudio rompeume tantos esquemas que realmente non sei, estou perdido. Xa eu, por definición, son unha persoa que desconfía moito de todas as cousas e non teño certezas, teño 2 ou 3 nada máis na vida, non? Pero sí que é verdade que no fútbol bueno, pois vai tendo cousas máis ou menos claras ou trata de ver o que lle gusta, o que non lle gusta, o que cree que vai ter éxito, o que ten claro que non. E con Claudio tiña claro, como dicía Antón ao principio do programa, non? Tiña claro que o máximo que podía aspirar o Celta despois dos reforzos que fixo no verán, e posto que viñamos duns anos cun plantel moi xusto, eu pensaba, bueno, os reforzos, Borja Iglesias, que ven dun ano depresivo en Sevilla, xa prácticamente de volta, que volve a casa, bueno, Ilais Moriba, un tipo que non se adoptou en ningún lado, e Marcos Alonso, que é un campeón de Champions que non creo que veña super motivado a un proxecto de un equipo salvado pola campá, non? Claro, ti pensas iso e pensas en Iago Aspas un ano máis vello, que o falábamos aquí, un adestrador novel, e dis, bueno, permanencia e aplaudimos coas orellas. E se podemos xogar un pouco ben o fútbol de cando en vez, perfecto. Claro, e ves isto, ves que ese rapaz que en Sevilla as porterías máis grandes lle parecían de hockey, chega aquí, hai un ano espectacular,
como Borja Iglesias, espectacular, o Borja Iglesias do Español e do Zaragoza. Wesley Moriba, un tipo que non se adaptaba en ningún lado, que en Leipzig parecía unha estrela que pedía, non sei que pedía, uvas nos hotéis e cousas estranas, que chega a Getafe tampouco triunfa, que en Valencia tivo problemas, chega aquí e o tipo é un xogador máis que válido para a primeira división. Marcos Alonso, que vou dicir de Marcos Alonso? Onte estaba Mingueza, non sei se viche de vídeo, estaba Mingueza bailando a morocha, bailando a morocha, totalmente co teléfono a videochamada con Marcos Alonso. Un tipo que gañou a Champions. Un tipo que gañou todo na vida. E que é un máis do grupo. Exacto, é un máis do grupo. Sergio Carreira, que era suplente en Elche, suplente no Mirandés, que en segunda división estaba a ver se alguén lle daba oportunidade. Chega aquí o tipo un dos laterais dereitos que está a seguir de la Fuente para a primeira división. Alfon estivo no Santander, no Racing de Santander, un Racing de Santander que non é o actual, un Racing de Santander que estaba para non baixar a primeira federación, e non tiña oportunidades no Racing de Santander. E chega, e claro, chega a Sevilla e chao. Quero dicir, que eu penso que se adestramos un pouco nós, igual en verán, Claudio Giraldez nos convirte en xogadores de primeira división, porque é tremendo deste home. É tremendo, eu xa desconfío de todo o que poida pasar, porque igual Carles Pérez, que este ano tivo un paso, bueno, pois de testemunha polo Xetafe, a través da pretemporada con Claudio Giraldez se converte en un xogador máis que válido, ou calquera dos tíos que poidan retornar, non? Eu creo que non, eu creo que Carles Pérez está un pouco desconectado, pero non o sei, non vos podo dicir, non o teño claro, porque este home ten a capacidade de enganchar a todo o mundo, non? Entón, eu con Claudio Giraldez como director, bueno, non teño medo. Vou con el a onde fai a falta, hai que facer unha pretempada baseada, creo, no proxecto actual, e confiar nos que veñan e confiar en que teñan a mesma capacidade de unirse ao carro, de xerar o mesmo borrollo, a mesma capacidade, que sobre todo que sexan xogadores que saben que todos van a estar enchufados, que van a ter oportunidades, pero que tamén van a chupar banquillo, porque aquí isto non é un equipo de 13 ou de 14, é un equipo de 20 e tantos, e a partir de aí, pois bueno, construir unha tempada ilusionante. Sobre todo, eu penso que temos que estar preparados para, se estamos 14º, 15º, se temos unha mala racha, seguir empurrando. E non me cabe dúbida de que o celtismo vai estar aí. Pero pode pasar tamén, e temos que estar preparados para o ano que ven, froito tamén das 3 competicións, da exixencia do calendario. Se na Liga o pasamos mal, pois estar aí a tope, apretar os dentes e sacar o equipo entre todos dos problemas, porque o fixemos con todos os adestradores e por suposto que temos que facer con este equipo e con este adestrador. Para min está claro que no fútbol, tamén na vida en xeral, o máis difícil para a xente é cambiar de opinión, non? Porque fixadevos a de xente que di eu xa estaba no carro de fulanito cando non? Como que moitos capitán a posteriori. Como que somos máis ou menos visionarios e nunca queremos cambiar de opinión e tal e cual. Eu penso que hai que ter un pouco máis de mente aberta para dicir, bueno, pois trabuqueime neste caso, non? Eu pensaba unha cousa e despois dáse outra cousa, porque ademais no fútbol o cúmulo de circunstancias é moi grande, depende de moitas cousas, non só do traballo dos xogadores, do corpo técnico, etcétera, senón pois de imponderables que todos sabemos cales son. Mesmo estou a escoitar a xente que di, penso que de xeito trabucado que a Conference League, por exemplo, non é para o Celta, que o Celta está por riba diso. Evidentemente, se eu podo pedir, pido a Europa League, evidentemente. Se podo pedir máis, pido a Champions League, e se pode ser mesmo o mundialito de clubes, non? Pero, evidentemente, estamos a falar desta dicotomía Europa League ou Conference League, e a mí pareceme que a Conference League non sería un premio menor para este Real Club Celta de Vigo que voltaría a Europa. Que pensades sobre iso? Pensades que a Conference League non compensa, como din algúns? Eu penso que compensa. O problema que lleves a Conference League é que teníamos que xogar unha eliminatoria previa en agosto. Entón, iso vai acelerar todavía máis os tempos para a directiva, para a pretemporada, non? Aí xa xogas con a presión de que xa en agosto non se vai a comenzar a Liga, senón tamén vas ter que xogar unha eliminatoria para a Conference, que foi o que lle pasou hai 2 anos a Osasuna, non? Que non a pasou. Entón, a priori... No, bueno,
O ano pasado foi. O ano pasado, sí. O ano pasado, sí. Contra o Pois, Brujas. Sí, sí. a priori, un pensa... O Brujas que é máis- tampouco é un equipo do montón, cuidado, porque se meña que aí absoluto. solamente No, hai equipos claro, de San claro. Marino e das Illas Feroe, pero en realidad No, mira o agora, Brujas vai é xogar un co equipo vai xogar importante, co ves? Chelsea, non? A final o Betis. Claro, Non é claro. o Chelsea. Que vai xogar. De todas maneiras, creo que ian cambiar un pouco o sistema da previa porque ás veces era incluso máis difícil o que dicíades clasificarte para a propia conference que habrá que che toca aí unha vez estás clasificado. Entón, espero que sí, pero bueno, ten máis pinta de que estaremos en Europa. Eu creo que temos todos esta espinita clavada da última semifinal contra o Manchester, non só polo emocional, que no económico debería ser mellor tamén, e nunca se sabe, a priori pode ser máis fácil a conference, pode ser, pero que se mirades que nes están agora mesmo clasificados, hai equipos moi bons, recoñecibles de Italia, de Francia, etcétera, Lille, a Fiore, creo, etcétera. Tampouco é que sexa un camiño de rosas, vamos. A ver, eu non sei, o que diga que a Conference non compensa ou que é unha competición menor, eu creo que é porque non viu a celebración do o Chelsea, non falo do rápido de Cus Pedriños. A celebración do Chelsea por eliminar o Diusgarden ou o partido da Fiorentina contra o Betis, que foi un partido a cara de can e que o Betis, vamos, celebraron non só alá en Florencia, senón que na volta montouse unha en Sevilla pola clasificación para o final, o cal é lóxico, é o Betis, que é un equipo que leva anos xa a un nivel superior ao noso. Por lo tanto, caramba, nós chegamos aquí un ano bo e non nos vale a Conference. Non podemos caer nese erro. É un premio espectacular entrar en Europa este ano, un premio, unha matrícula de honra, como di Claudio Giraldez. Home, a min personalmente ilusioname a Europa League máis que a Conference. Por eso dá de intentar, como dicíades, non? Voltar outra vez a esa competición que en 2017 nos deixou tan bo recordo, tan malo a vez, non? Pero bueno, é a nosa historia. E sobre todo porque creo que a nivel económico tamén beneficia e porque efectivamente esa previa da Conference a min xerérame moito respecto. Iso é verdade. Eu penso que a nivel de prestixio é certo que a Europa League está un pouco por riba, pero eu vendo a repercusión que hai nos programas internacionais, nos programas en Europa, incluso aquí nas canles privadas que se ocupan de dar as dúas, van prácticamente da man. O outro día, o partido do Athletic Club e do Betis se daban prácticamente de maneira paralela e dun xeito paralelo nos programas, non? Son competicións pois parecido ao que podía ser a antigua Recopa e a Copa da UEFA, non? Dúas competicións continentais que efectivamente son irmáns menores da Champions League, da Copa de Europa, entón, pero que son moi prestixiosas e absolutamente respectables e codiciadas e envidiadas por todos aqueles equipos que non as xogan, non? Por lo tanto, creo que é un erro falta de perspectiva o pensar que a Conference League pois que non é un premio apetecible. Eu teño unhas ganas tolas de ver a un equipo random de onde sexa, de Rumanía, de Illas Feroe, de San Marino, de Gran Bretaña se toca, de Francia se toca, pero teño moitísimas ganas de volver a vivir un escenario europeo un xoves ou un mércores en Balaídos. Hai que saborealos. Pero pode comprometer as fichaxes, como di aí Rick Pepenillo, ter que xogar esa previa da Conference League? Bueno, podría ser por eso que comentaba Marta de que teríamos que pasar unha eliminatoria previa xogándose no Bran, pois que acelerase iso todo, pero bueno, non o teño tan claro, non creo que quizáis vaya a determinar o rumbo que tome o club con respecto ás fichaxes. A mí non me preocupa. Eu non lle fago ascos a ninguna das súas competicións e o que diga que a Conference é unha competición menor parece que xa non se lembra de que levamos tempadas e tempadas loitando por non descender. Así que de repente desmerecer a unha competición europea a que acceden equipos que se clasifican nos primeiros postos da clasificación, pois non sei se será un coruñés o que o di, a min cheirame a coruñés iso, pero bueno, probablemente. No, hai xente no celtismo que está segura de que, por exemplo, económicamente non
non funciona moi ben a Conference League, a menos que se chegue a semifinais, cuartos de final, a final, Pero o etc. máis bonito do fútbol é a ilusión, e ao final, se gañas a Conference ou chegas a final, dache igual que non Claro, gañas. exactamente, que lle digan iso Betis. A ver, Exacto. Eu non estou chegou de a acordo con final. eso, simplemente transmito que leo ás veces polas redes, É verdad por que hai xente que comentarios o e dice. tal. Pero Eu o se que teño ao que Ese é o final, escoller, problema de moita xente. Eu Ese é o que problema de digo- moita xente, que ao final pillas unha racha boa e xa parece que só nos vale a Champions League. Entón, claro, non é así, é que de onde hai que lembrar de onde viemos e onde estamos agora, é o que dicía Mon antes. onde podemos voltar en cuestión Exactamente. de nada, porque ao final, bueno, somos un equipo modesto e hai que saber que é unha competición dura e que non sempre imos acabar entre os 10 primeiros clasificados. Se agora a mí se me dan a todos nos escoller, din- non, Claro, eu non, ia a dicir ver. unha tontería, que se me dan a escoller eu onde nos garantan xogar algún partido no Reino Unido, porque o mes pasado saquei o visados de que piden agora, que é válido por 2 anos para viaxar ao Reino Unido, así que a competición que me garanta poder ir a ver un partido ao Reino Unido, eu firmo xa. O Reino Unido Non, tiña pero- que... Mirade, eu acabo de preguntarlle a ChatGPT se é rentable económicamente xogar a Conference League. E claramente a contestación é clara porque a UEFA establece uns premios económicos só pola participación na Conference League, que nos equipos da Liga Española son xa de entrada 3,17 millóns de euros por participar, máis 400.000 por unha victoria e 133.000 nos empates. Como exemplo práctico pon o caso do Real Betis, que é verdade que é un equipo que chega a final, pero como exemplo práctico dun equipo que na Liga Española pode chegar lonxe. Os ingresos acumulados no Betis ata semifinais son de 14,7 millóns de euros. Entón, a min que alguén que teña unha inteligencia superior a ChatGPT que me diga en que se basea para dicir que a Conference League non é unha competición que é rentable do punto de vista económico. Eu non Pero teño que a ademais- inteligencia superior a ChatGPT, así que non vou dicir iso, pero sí pregunto vos, porque o día aí J.I. Carou, temos plantel para afrontar esas 3 competicións nunha mesma tempada? Ese outro tema. Eu enganchar isto que ven de dicir Mon das fichases, o rédito económico, etcétera, e que o feito que non... Eu creo que hai moito talento sobe por aí adiante, non só en Europa, en América Latina, en África, que estarán mirando este Celta e Xirale dicindo, pois aínda que cobre eu menos indo ao Celta, compénsame Sí. moito, porque a miña Claramente. progresión persoal vai ser quizáis mellor. Entón, pode ser que incluso se non gañásemos tanto diñeiro, estas sobes promesas ou xente estilo Marcos Alonso e like, xogadores que en teoría estaban caindo hacia baixo na súa curva de rendemento, que queran vir e que iso non trastoque tanto a planificación. Hai que buscar unha estabilidade que nos Bueno, permeta... é un atractivo para xogadores que... Claro, se é que queiran niso, quedar, Marta, Incluso para xogadores europeo. consagrados como Borja Iglesias, que parece ser que se quedará no Celta, estaría disposto a cobrar posiblemente menos que no Betis, pero quedaría moi a gusto. É que Aquí, niso cambiou a situación moito do Celta, de ser un clube a que había xogadores que non querían vir hai uns anos a ser agora un clube moi apetecible pois polos resultados, pero tamén polo proxecto que se pode consolidar. Eu estou de acordo co que dixo J.I. Carou de pasiño a pasiño non faxe o camiño, como dicía Manolo Romón naquele programa de Televisión de Galicia sobre o Xacobeo, serón pasiño a pasiño e fortalecer o plantel, pero unha razón para fortalecer o plantel é precisamente xogar Conference League ou Europa League. Estar en Europa é unha cuestión que económicamente, dende un punto de vista de plantel e dende un punto de vista de afición tamén, pois é moi importante, porque que hai moitos anos que o Celta non se pasea por Europa, e hai moitos anos, neses anos nos que non se pasea por Europa, moito tempo, moitas ocasións estivo a loitar por non baixar, como dicíades. Entón, penso que iso é algo moi importante. Bueno, sei que tedes que marchar moitos, entón, se queredes, facemos as puntuacións, facemos o porra time para que podamos ir pechando este programa en directo do Bar Celeste, no que estamos a celebrar que o Celta leva 6 de 6 dende que Benítez dixo aquelo de moi justitos, e o Celta está moi preto xa da
das competicións europeas que bueno, eu penso que ansiamos todos, porque eu penso que mesmo os celtistas que din que non compensa a Europa League, na parte de atrás do seu machine están a pensar que realmente non o pensan, que realmente que o Celta este en Europa. Que se poñan a sintonía, é que unha se poñan a cousa sintonía. Se da Europa poñen a League, sintonía que xa é verdade. xa está, os pelos así, que se apoñan. E logo as declaracións de Iago Aspas, aquelas que lembraredes despois do partido en Old Trafford, cos ollos cheos de bágoas, dicindo que eran un grupo de rapaces que someteu a xogadores de 40, 50, 60 millóns de euros como aquel Paul Pogba, e prometendo Iago Aspas que volverían. Polo menos, só dende o punto de vista de devolverlle iso a Iago Aspas, no seu probablemente último ano de carreira no Celta, só por iso xa merece a pena, xa paga a pena xogar a competición europea e intentar pechar o círculo alrededor del. E que cantos anos máis vai xogar Iago Aspas co Celta non está claro, probablemente un máis, quen sabe se dous, pero a posibilidade de voltar a Europa é algo realmente moi suculento nesta tempada. Bueno, se queredes, non vai ser sinxelo realmente dar puntos porque realmente non foi un gran partido, pero se alguén o ten claro que chimpe e diga 5 puntos pro mellor, 3 pro segundo e 1 pro terceiro. Eu teño claro, eu se queredes digo os meus, eu vou premiar sobre todo a defensa, doulle un punto a Borja Iglesias, ese primer puntiño a él, porque creo que fixo unha primeira parte espectacular, o traballo que sempre fai e que parece que ás veces non é tan vistoso, aínda que tivo ese fallo de cara a gol. Os 3 puntos para Carlos Domínguez e os 5 para Javier Rodríguez. O sea, creo que neste partido a nosa defensa é a que merece unha maior mención e bueno, os meus puntos van para eles 3. Eu moi de acordo, vou ir na liña de Susi. Un punto para Javi, que é increíble o nivel que acadou na súa primeira tempada en primeira, super polivalente, tamén en coitelo en ataque. Onte como a toda defensa moi ben. Tamén quero dar mención a Ristis, non vou a puntuar, pero mira, sae un partido e moi ben en defensa. E Mingui tamén. O problema de Ristis son as lesións, que se manca demasiado. Sería un xogador moi interesante. Bueno, 3 para Borja, porque, bueno, fallou esa ocasión ao principio e ao mellor a recordaríamos a final de tempada se non chegamos a gañar, pero, bueno, estivo moi sólido, xogando moi ben de espaldas, deu asistencia tamén. Sí, asistencia, e creo que merece, leva un final de tempada moi, moi notable. 5 puntos para Charlie, está resarcíndose moi ben, tanto no plano mental como a físico. Quero tocar unha cousiña que dicía Mon ao principio do programa sobre Joel Lago e a súa actitude. Creo que se está pegando un pouco en Charlie, porque miro como nalgúnas xogadas ao final vai Joel a dicirlle moi ben, rapaz, moi ben, tal. Algo así debe dicirlle que se lle pega ese carácter e que moi bo partido en defensa en área propia, sendo un ferrote por arriba, por abaixo. Chapó, demostrando que ten nivel de sobra para xogar neste Celta. Sí, efectivamente, eu estou moi de acordo. Mira, pensaba agora o que significa o Celta de Girales, é un pequeno apuntamento. Parecía que coas baixas de Starfel e de Marcos Alonso, que son os dous pilares do centro da defensa do Celta, pois claro, que en calquera equipo de primeira división estas dúas baixas farían mella, E mirade os rapaces o que foron capaces de facer, aguantando a unha Real Sociedade que, insisto, o segundo tempo foi a Real Sociedade bueno, que non estén acostumados, e Carlos Domínguez estivo imperial. Fronte ao Sevilla tamén estivo moi ben Carlos Domínguez. Se isto sumamos que tivo que pois facer fronte a ese erro contra o Español, que ás veces non é fácil, que deixa pegada psicolóxica, ten dobre mérito. Por lo tanto, un máis que se suma a festa e un máis que se suma a dificultade que lle poñen todos a Claudio Giraldes para facer un 11, non? Que para min foi o mellor tamén. Pero o partido de Javi Rodríguez foi excelso, un máis. Javi Rodríguez é raro que nun partido estea por debaixo do 7, moi raro. Ten unha regularidade espectacular. Sempre está entre o 7 e o 10. Nunca falla Javi Rodríguez. Entón, para min os puntos creo que son un punto para Javi Rodríguez, efectivamente, estivo moi ben. 3 puntos para Borja Iglesias, porque creo que foi o faro, sobre todo no primeiro tempo, sobre o que descansou o xogo directo do Celta e que creo que ten boa parte de responsabilidade. Tamén Mingueza filtra un bo pase, pero sí que é verdade que ese desmarque de Borja Iglesias en ruptura é fantástico e logo esa asistencia ao Alfon. Creo que no primeiro tempo
fixo que a Real Sociedade non se fora moito para arriba, que peleou moitísimo. Encantoume o partido de Borja Iglesias, que se suma a boa racha que leva xa penso que dende principios deste ano, dende xaneiro, febreiro. E para min o mellor, efectivamente, foi Carlos Domínguez. Carlos Domínguez estuvo colosal, sobre todo no xogo aéreo. Deu unha lección de posicionamento, de ser capaz de apurar ata o último momento a liña de fora de xogo e, sobre todo, nos últimos minutos de coraxe, de capacidade de resistir, de aguantar, sacándose o balón debaixo dos paus. E que, repito, merécese por ese tropezo contra o Español, e que é un xogador que ten unha porcentaxe de victorias co Celta que realmente chama a atención, por estar por enriba do 50%. Por lo tanto, esas son as miñas puntuacións. Bueno, imos a estar todos máis ou menos de acordo, me parece. Sí. A ver, eu vou dicir 1 punto para Borja, 3 puntos para Javi Rodríguez e 5 para Carlos Domínguez. É o que dicíamos. Javi xa non hai palabras para describir a Javi, sempre o fai ben, é verdade. Da igual se sai de titular, se sai de suplente, sempre o fai ben. E onte o fixo moi ben. Carlos Domínguez, para min foi o mellor, e se soubo repoñer do super erro que tivo no día do partido do Español, non? Entón, iso ten doble mérito, non saber repoñerse tan pronto dun fallo como aquel. E bueno, que eu son Tim Borja para sempre. Entón, doulle 1 punto porque sempre o traballo que fai, aínda que ás veces non se nota tanto, é impagable. Aínda que fallara, que fallou, é que igual é que falábamos onte, é que se metese todas non estaría no Celta. O sea, xa sería un super crack que estaría en un super equipo que xoga a Champions League, eu que sei, non? Entón, iso, para min, esos son os puntos. Eu realmente con Borja pois teño a mesma sensación que Marta. No Bar Celeste, nos 7 anos de programa que levamos, só entrevistamos nunha ocasión a Jorge Otero, magnífica persoa e grandísimo xogador, pero se eu puidese elixir un xogador do Celta agora para entrevistar no programa e falar con el, sería Borja Iglesias. Non sería Iago Aspas, ainda que eu admiro a Iago Aspas, por suposto, por todo o que significa, pero se puidese elixir a un, sería el. Co de Carlos Domínguez estou de acordo que cando falamos de paciencia, estamos a falar diso, que pode haber un partido no que falle e non pasa nada. Hai que apoiar os xogadores que fallan, tanto se son da canteira como se non, porque van a seguir no equipo e van a seguir aportando. Isto está ocorrendo con Carlos Domínguez. Penso que a psicóloga do Celta e o propio Claudio Giraldes saben perfectamente que as cousas son así. Entón, sí, claro que se repón, pero se repón porque ten que haber ese ecosistema para que se repoña. Se cada vez que fallan, pues están lanzándolle pedras, pues evidentemente non se vai repoñer. Eu estou moi de acordo con todos vos e finalmente vou ter as mesmas puntuacións que Mon. Dando a Javi Rodríguez 1 punto, 3 a Borja, 5 a Carlos Domínguez. Pero bueno, podría ser noutra orde. Non foi un partido magnífico, pero foi un partido que había que gañar. En este caso sí que hai que ser resultadista, porque estamos preto dun caramelo, dun premio importante para a parte final desta tempada, para que o Celta chegue a Europa League, se pode ser, ou senón a Conference League. Todos os que estean a escoitar, que deixen, por suposto, as súas puntuacións pola parte de abaixo nos comentarios, e agora rematamos co Porra Time, porque, bueno, o partido fronte ao Rayo vai ser un partido evidentemente difícil, vai ser un partido no que haberá ambiente de fiesta, pero penso tamén que hai que ter un pouco de cabeza porque vai ser un partido complicado, pero se o Celta gaña ese partido está en Europa League, hai que pensar niso, que o Celta chega a unha competición europea importante como esa, gañando a un Rayo Vallecano que está a facer unha tempada magnífica tamén con Íñigo, e que ademais é un equipo da nosa liga, por así dicilo, e nesta ocasión evidentemente están aí moi preto. É un día importante. Vou vos preguntar, por suposto, o Porra Time e tamén como ides vivir ese partido do domingo. Eu vou vivilo aquí
pois con todo tipo de snacks e con todo tipo de bebidas durante o partido non alcohólicas para celebrar o que está a ser unha tempada magnífica. Quen se atreve a comezar? Bo matiz durante o partido. Claro, durante o partido, aí está, durante o partido. Imos coa porra e o xeito de vivir este partido que é unha verdadeira final para celebrar. Veña. Teño, dalle, Martín. Dalle, Susi. Eu o resultado teño claro que quero que pase, pero vou dicir un 3-1, ia dicir un 3-0, pero non vou que non vou difícil, dicir eu quero goles, é que de verdade, eu quero ver este último partido en Balaídos tranquila e celebrando, axitando a bufanda todas as veces que poida. 3-1 con goles de Borja, Aspas e Alfón. Borja, Aspas e Alfón. Moi ben. Pois 3-1 di Susi e bueno, ela vai celebrar o partido no estadio porque vai estar... Sí, como igualiño que hoxe. Igualiño que hoxe, efectivamente. Sí. A ver se vai espero, ese tempo. se teño tempo, espero poder ir un poquillo cedo, porque parece ser que vai haber celebración, concertos, bueno, bastante jaleo, bastante movida nos aledaños do Estadio de Balaídos, así que vai ser, se o tempo acompaña, vai ser bonito estar por ali antes do comezo do partido e o último en Balaídos, así que bueno, espero que ademais dos 3 puntos que bueno, que podamos vivir un último partido, se pode ser coa tranquilidade de saber que Europa está amarrado. Bueno, eu penso que co empate e coa vitoria Europa está amarrado, pero coa vitoria sería Europa League, así que, bueno, pois é un premio importante. 3-1, di Susi, que máis? Eu vou disfrutar o partido en de territorio comanche porque, claro, intentei pillar ticket ao partido, pero só quedaba a tribuna e entradas super caras. E ademais teño un concertiño aí na Coruña de Valeria Castro e, claro, non había datas. Non había data prevista para a xornada, como son estas xornadas que horario unificado, non pude pillar aí o ticket. Tócame ir o luns a Madrid, pero bueno, o gallá cunha resaca gañadora. Vou dicir, tamén ia dicir 3-1, son un copiota, pero con goles de Fer, Javi Rodríguez e Pablo Durán, que xa fai moito tempo que non marca. Batalla está moi forte, pero bueno, eu creo que vamos reventar a súa portería. Batalla está forte perdendo tempo, iso que fai mellor. Sería a vitoria do Celta con goles canteiráns completamente. Para darlle a guindilla, non, a esta tempada tan canteirana. Valeria Castro, quen é Valeria Castro? Eu non coñezo, realmente. Encántame, é unha maravilla. Estivo en Vigo, eu quedei sen entrada cando estivo aquí eu recomendo a moitísimo. Creo que non é de aquí, pero ten colaboracións mesmo con, non sei se fillas de Casandra, pero bueno, mínimo con... É Canaria, sí, con fillas de Casandra. Con Tanxugueiras, perdoa, con Tanxugueiras ten... Pero música pop, rock, folk, que tipo de música fai? É cantautora, fai, sí, canción de autor. Sí, Viva Suecia, Leiva, algo dese rollo. Ten unha versión maravillosa de unha canción de Iván Ferreiro, de El equilibrio es imposible, que mellora incluso a original. Iván Ferreiro ou Piratas, non sei de cal dos dous. Pois buscareina porque non me soaba de nada e, bueno, pois... Moi recomendada, está moi buena. Sempre me gusta coñecer nova música. Máis resultados, máis xeitos de celebrar o partido. Eu digo 4-2. 4-2. Dios mío. Inda máis goles, mon. Por suposto, para ser. pechar a tempada das remontadas, outra remontada en Balaídos. Outra máis. Non sei se de un 0-2 ou dun 0-1. Por ir de chulo xa. Veña, marca dos goles que vos metemos 4 agora. Giraldez quere retos, vai dicirlle, non, marcade vos primeiro que xa despois. Xa despois. 4 goles, os goles. Que vos marca? 2 de Iago, un de Fer López e un do Panda. Moi ben.
Perfecto, 4-2, Dimon, partidos con goles últimamente. O Celta leva uns cantos partidos con goles, non este último, pero os anteriores. Houve bastantes goles neses partidos, efectivamente. Bueno, temos a Marta. 2-0. 2-0. Bueno, Goles de... dúas porterías vacías consecutivas, eso sería tamén... Sería moito, Non, sí, sería moito. Sí. Sería moito. Goles de Borja e de Pablo. Borja e Pablo Durán, moi ben, perfecto. Eu vou dicir 2-1, por iso de que deixar a portería a cero pois non é sinxelo. Guaita tampouco deu moi boas sensacións, si no partido do Sevilla, por suposto, pero non no partido en Donosti. Entón eu vou dicir 2-1, un gol de Aspas de penalti e un gol De penalti. Sí, vou dicir de O penalti, clásico. xa o dixen outro día, pero non ocorreu, un gol de Fer López, a ver se acerto algún resultado, porque quedan 2 partidos e en toda a tempada non acertei ningún só. Así que, bueno, a ver se este é o Entón, caso. houbo pouco 1-1 este ano, que é o teu resultado fetiche. Pois sí, efectivamente. Pouco. Ia decir iso, que é interesante do Celta e xa o comentaremos cando remate a tempada e fagamos un programa especial de avaliación da tempada. Que non Os empata, non hai medias os poucos tintas. empates, Non hai hai moitas medias tintas. vitorias e máis Sí. case que as mesmas derrotas, pero empates moi pouco e penso que aí sí que hai algo do que se pode falar porque se podería analizar se o estilo de Claudio ten algo que ver con, ou non con ese tipo de resultado remate do partido. Di J.I. Carou que se conforma cun 2-1, bueno, importante. Tamén di que non vai ser fácil partido, que está preparado para sufrir. Cando temos que rematar a faena sempre pasa algo, esperemos que non. Non, eu penso que nesta ocasión non vai ser así. Penso que o Celta, sen dúbida, vai clasificarse para Europa e agardemos que poida ser a Europa League. Pero se a Conference tampouco pasa absolutamente nada. Non sei se tedes algo que engadir para rematar o programa, senón imos despedindo e a semana que ven estaremos de volta, agardemos con 3 puntos máis. Algo máis que engadir? Eu, como eu vou vivilo aquí en casa, en Madrid, vendo a televisión, berrando como a tola, sufrindo probablemente. A ver que pasa. Sí, eu tamén vereino aquí na televisión, no ESPN Plus, pero como é fin de semana e a miña muller non está a traballar, porque cando traballa non podo facer moito ruido, porque está aí a traballar e se eu estou aí a gritar, pois neste partido de Donosti non tiven a oportunidade realmente, tiven que controlarme máis do normal, en parte por iso fixe esa emisión en directo, porque senón tampouco podía estar aí berrando cando ela está a traballar, pero o domingo non traballa, entón, pois hai carta blanca, non como se Bucelas, o partido todo, aquí todo. é o mediodía, ás 12, e, por suposto, en Vigo será ás 7 da tarde. Gustaríamos moitísimo poder estar no estadio, pero agardo que o pasedes ben onde sexa que veades o partido, xa sea na televisión, xa sea no estadio, como o caso de Susi, de Mon e de Fernando, que hoxe non estaba, unha aperta, por suposto, para Fernando. E nada, despedimos xa, Martín, moitas grazas por estar aí, que o pases ben, e que voltes a Madrid contento e celebrando. A ti, iso, espero que sexa unha resaca gañadora, en vesa das que podades estar embalaídos, seguro que unha caldeira e unha pasada ao ambiente este ano en Seral. Así que nada, disfrutalo dende a distancia ou dende o céspede case, vamos. Berrade por nós. Eso agardamos. Marta, ademais... contade con iso. Marta, que xa está en Madrid, pois nada, grazas por estar aquí e agardemos que teñas razón e sea Celta UEL, como vemos no teu nome, Marta UEL, e que o Celta chega a Europa League. Moitas gracias, encantada de estar aquí outra vez e nada, agora este ano só queda festexar, así que vamos pensar en positivo. Un bico para todos. Un bico, e o mesmo digo para Susi, grazas por estar aí, haberá que reforzar o Celta, haberá que reforzar as Celtas tamén, e nada, vémonos na vindeira ocasión. Pois un placer, como sempre, desfrutar deste ratiño con todos vos, bueno, a ver se cando voltemos a próxima semana e con 3 puntiños máis, celebrando a clasificación para a Europa League.
Pois sí, iso é o que agardamos, pero bueno, de todos os xeitos estamos tan preto de Europa que iso sempre require celebración. Mon, levabas un tempo sen pasar por aquí, grazas por partillar un pouco de tempo connosco e, bueno, agardo que a lo menos poidas estar nese programa especial de avaliación da tempada completa. Sí, a ver, farei todo o posible, malo será porque esta semana xa, bueno, teño un pouco menos de lío. E nada, agora estarei, bueno, vou poñer agora unha pinza no nariz porque teño que estar pendente do Madrid e quero que gañe o Madrid. Bueno, dame un pouco de remordemento ético estar tifando polo Madrid, pero bueno, que todo sexa pola clasificación automática ou prácticamente matemática para Europa. Nada, un placer estar con todos vos, falar do Celta, sobre todo cando hai tan boas sensacións, non? Que xa nos tocaba disfrutar un pouco. E nada, se podo estar, por suposto, conta comigo para conversar e para analizar a tempada e, por suposto, para celebralo, ainda que sexa a través de videoconferencia, que espero que podamos ter a ocasión de vernos e celebralo no verán ou noutro momento tamén. Pois como ocorreu o verán pasado tamén cando gravamos un programa especial aí en directo en Vigo. Grazas tamén a todos e a todas quen estiveron no chat, deixade os comentarios pola parte de abaixo do vídeo, puntuacións e tamén a porra, ninguén acertou ese 0-1, así que as cousas seguen iguales. Rubén Lomba segue primeiro na clasificación da Porra Time. E nada, pois agardamos vos a semana vindeira, probablemente o martes, máis ou menos a mesma hora, 8 da tarde, noite, en Vigo. E agora imos dar ese berro, non? Porque é preciso facilitarlle un pouco as cousas o equipo coa nosa emoción, co noso celtismo e co noso berro. Teño aquí xa preparada a bufanda e eu vou deixar o balón botando e dende Madrid e dende Vigo vos berrades ese ala Celta. Preparados e preparadas? Dalle. Imos aló. Como sempre, o de sempre. ¡Hala! ¡Hala! ¡Celta! Celta.